A Asociación Cultural e Pedagóxica Ponte nas Ondas é unha asociación cultural nada en 1995 que realiza actividades educativas con centros de ensino de Galiza e do norte de Portugal. Entre as súas finalidades están a promoción da identidade común dos dous povos e o traballo na recuperación e difusión do patrimonio cultural común a galegos e portugueses. Isto é o que podedes ler se poñedes Ponte nas Ondas no voso buscador de internet. E isto é o que vos conta un pouquiño internet e é o que vos contamos tamén nós. Hoxe falamos de Ponte nas Ondas. Hola, moi boas, eu son Germán Estévez, xa sabedes, o germano á portuguesa. Aquí estades nun novo encontro no voso Galiportus, achegando realidades dun e do outro lado da raya, achegando realidades galegas á portuguesa, realidades portuguesas á galega. Hoxe, como acabades de escoitar, falamos da orixe dunha destas iniciativas radiofónicas fantásticas que perduran no tempo. Falamos de Ponte nas Ondas aquí no Galiportus. E facémolo cun especial que tivemos a honra de conducir aquí na Radio Lleriz, para que a teñades disponible tamén na versión máis radiofónica pura, que dades escoitando eses fantásticos minutos de Ponte nas Ondas cando se cumprían 30 anos no mes de marzo de 2025 e coas emisións en directo desde varios puntos da Galiza e de Portugal. Nós daqui desde Allariz tamén tivemos, como digo, a sorte de conducir esta pequena achega a Ponte nas Ondas. Escoitade como quedou a nosa conversa, as nosas músicas, as nosas dedicatorias, a unha entrevista tamén con Xosé Manuel Cid e, como non, o mellor de Ponte nas Ondas, esas entrevistas, esas achegas dos escolares tamén facendo radio aquí en directo e sumándose á iniciativa. Escoitade e disfrutade. Hola, somos Milladoiro e estamos con todos vós en Ponte nas Ondas. Un saúdo, como decimos, para todos os que estades aquí en Allariz, en Ourense, aquí no sur galego, facendo a radio en directo, como dicimos, para celebrar con nós este 30 aniversario tan especial de Ponte nas Ondas. Outro saúdo tamén para os que se encontran nos 7 lugares da xeografía galaico-portuguesa, tamén facendo este festival en directo, facendo radio educativa, radio de centros. Temos tamén que enviar un saúdo moi afectuoso a xentiña de Lugo, de Santiago, de Ourense, na Costa da Morte tamén están conectándose xa con Ponte nas Ondas, en Valença do Miño, en Lisboa, en Pontevedra, toda esta xentiña aí con Ponte nas Ondas. A comunicação é nosso maior vínculo hoje. Beijo para os amigos do projeto Ponte nas Ondas. E un saúdo tamén moi especial para toda a audiencia que está a seguir a emisión desde os centros educativos, desde as súas casas, en todo o mundo. Moito mudaron as cousas nestes 30 anos. O que era un festival radiofónico hoxe é un festival globalizado totalmente. Podedes ver a emisión, como dicimos, desde calquera punto do mundo. Lembramos que estamos a retransmitindo esta xornada ao longo de toda a mañá desde a web. Tendes aí todas as conexións, www.pontenasondas.org e tamén en www.escolasnasondas.com. Anímovos a quedarvos connosco e a disfrutar deste espectacular día de radio. Nas ondas do vosso Sérgio Coutinho. Quiero enviar desde aquí un saludo a Ponte nas Ondas. La asociación cumple 30 años y este miércoles vamos a hacer algo, yo creo que muy necesario, y es explicar esa comunicación que tenemos en común, España-Portugal, Portugal-España, desde Valença do Miño. Nuestros compañeros de Galicia, de esta casa, Radio Nacional en Galicia, van a explicarnos desde allí, junto con todos vosotros, al final, cómo hacemos para entendernos, lo que tenemos en común, lo que nos une. Os espero en las mañanas de Radio Nacional.
Saúdos aquí dende Arins, 30 bicos, 30 apertas. Os nosos parabéns por todo ese traballo. Sodes cultura, sodes país, sodes idioma e sodes imprescindibles. Así que a por outros 30, toda a nosa admiración. Hola, son Xavier Díaz e quería enviar un saúdo e unha aperta moi grande e sobre todo parabenizar a toda a comunidade educativa que tantos anos leva traballando no proxecto Ponte nas Ondas. Unha das cousas máis bonitas que neste país xa ten acontecido, que continúe medrando a vosa música e as vosas reflexións na radiofrecuencia por moitos anos. A ver, Ponte nas Ondas, que es una cosa chula de radio con chavales de institutos a los dos lados de la frontera, Galicia-Portugal, que celebran 30 años. ¿A los dos lados? Sí, y piden vídeos de felicitación a gente importante de la radio, como Manuel Burke. Y di otros nombres sí, que han pedido. Ángel Barceló, Carlos Francisco y Manuel Burke. Javier del Pino y Manuel Burke. Voy a ir a la página. Ostras, tío, si somos nosotros, ¿no? Mira. Somos nosotros si hubiésemos nacido en el mismo año. Somos de pequeñitos, ¿no? Haciendo radio. A ver. Mira. Es que somos tú y yo. Sí, el pelirrojo y el otro. Sí. Tú y yo, si hubiésemos nacido los dos en mi año. ¿Verdad? Sí, la verdad. Sí. Eran otros tiempos. Es en Aspontes, supongo que Pontevedra, ¿no? Te faltan tú de pequeño llevabas gafas. Yo llevaba gafas desde muy pronto, sí. Tú no. Y aquí compartimos micrófono, cosa que yo nunca haría contigo. Y yo te estoy tocando. Yo te estoy tocando. Felicidades a Ponte nas Ondas, un abrazo. Sí, Son Juan Fuentes, traballo en Televisión de Galicia. Acábame de enterar de que o proxecto Ponte nas Ondas fai 30 anos. Así que parabéns por esos 30 anos, pero sobre todo, parabéns por empregar un medio tan fundamental como é a radio, parabéns por levar a radio aos cativos e parabéns por estar 30 anos eliminando fronteiras, conectando os rapaces das dúas caras da raia. É unha maravilla o vosso proxecto e é unha maravilla que estes proxectos poden chegar a cumplir 30 anos e 100 anos máis, que lle poño a Ponte nas Ondas. Un biquiño de novo e sobre todo noraboa polo vosso proxecto. No me lo creo. 30 años ya, 3 décadas de la creación de Ponte nas Ondas. Me acuerdo perfectamente de aquella primera edición con unas aspiraciones muy modestas de reunir a un grupo de niños que hablasen por la radio, que hicieran radio. Lo recuerdo perfectamente y han pasado 30 años. Y lo que ha ocurrido en estos 30 años es sencillamente prodigioso. Tantas ciudades, un montón de ciudades entre Portugal y Galicia, tantísimos centros educativos y escolares implicados, tanta buena radio hecha. Habéis llegado incluso a la UNESCO. La UNESCO ya sabe de la existencia de vuestra iniciativa. Desde esta onda, desde Onda Cero, y como madrina que fui en su momento, os envío desde aquí todo mi cariño, todo mi reconocimiento, mi admiración, y ojalá Ponte nas Ondas. Igual no estamos aquí para celebrar 30 años más, pero que vais a vivir 30 años más, seguro. Hasta siempre. Aquí continuamos no Ponte nas Ondas neste 30 aniversario. Esperamos que esteades a disfrutar tanto como a nós. Acabades de ver todo tipo de colaboradores, digamos de xente da radio, pois dándonos eses parabéns, á iniciativa de Ponte nas Ondas, e está sendo, a verdade, unha gozada ver tantísima xente implicada, tantísima xente aplaudindo este tipo de iniciativas, unha iniciativa que mudou a cara da radio educativa a un e outro lado do Miño, tantísimos escolares facendo radio e facendo esa ponte de unión entre Galiza e Portugal. Despois de ver todas esas imaxes, tamén lembrarvos que podedes participar en Ponte nas Ondas cando queirades, poñedevos diante dun micrófono, facedes programa de radio, podcast, vídeo que queirades comunicar. Ofrecémosvos unha canle para divulgar as vosas creacións. Trátase do portal web Escolas nas Ondas, www.escolasnasondas.com. Animádevos, enviade o voso material. Non sei se temos xa por aí escoitándonos, queremos saudalo, está por aí o noso querido Xosé Manuel Cid. Moi bons días, Xosé Manuel. Hola, moi bons días. Que maravilla, penso que moitos de vos xa o coñecedes, é parte importante deste percorrido de 30 anos xa de Ponte nas Ondas.
Xosé Manuel Cid, pedagogo decano durante moitos anos aí en Ciencias de Educación na Universidade de Vigo, campus de Ourense, colaborador habitual en movimentos de renovación pedagóxica e colaborador en Ponte nas Ondas. Como está indo a cousa? Penso que estás aí en Ourense, Cid. Sí, estou aquí en Ourense, que emitimos desde a universidade con oito centros educativos daqui da contorna, máis da provincia. Realmente non podía Ourense e Allariz non podían estar ao marxen de Ponte nas Ondas, porque foron moitas horas que nos aguantou aí Carlos gravando programas, porque os da universidade facíamos a franxa de noite, eran 24 horas seguidas de radio, os universitarios facíamos a franxa de noite alá en Vigo ou en Tui, e tiñamos que levar alguna cousa gravada. Entón, gracias ao Carlos, pois aí pasamos horas e horas participando desde Radio de Ariz, é dicir que unimos as Beiras do Miño, Llar do Arnoia, Llar do Támex. As que faga falta. Porque Radio Allariz e Montalegre pois foron pezas importantes tamén nesta extensión da radio escolar ao longo de toda a raia galego-portuguesa. Que imaxes che veñen á cabeza, Xosé Manuel, destes 30 anos? Como foran aquelas primeiras edicións de Ponte nas Ondas e como ves hoxe? Parte das imágenes, pois estou no revivindo, porque estou sentado aquí na aula magna do edificio politécnico do campus, ao lado de nada menos que de Isaac Alonso Estravís, veciño de Allariz, de Santa Mariña de Augas Santas, que quere estar toda a mañá tamén en Ponte nas Ondas, porque me acompañaba tamén cos alumnos a Tui ou a Vigo, e aquí está comigo, é dicir que das mellores imágenes que teño, pois foi aquelas colaboracións. Bueno, aparte de todo o fervedoiro, de todas as escolas participantes en todas as radios, pois a nosa participación nocturna, pois ali estábamos Estravís e eu, e se queredes contovos unha anécdota moi bonita. Conta. É que seguro que aí en Allariz comeron unhas cebolas moi ricas, porque chegando ás 8 da mañá a Ourense, pois intentamos dormir un par de horas para volver á facultade, eu dormín hasta as 11, cando chega a facultade, vexo os Estravís e digo, que ganácheme? E dime, que che iba a ganar? Non me deitei. Cheguei á casa, e como o can me extrañaba, arrancou unhas cebolas, volvínas plantar e viñen pa aquí. Que Estravís, 48 horas sin deitarse, cos seus 70 anos, xa se xubilaba aquilano. Dese a xente da cultura, non? Que non ten acougo, está sempre pois maquinando. Creo que comentábame agora que xa pasa das 150.000 palabras no dicionario da lingua galega, que penso que o da Real Academia Española non chega a 100.000. Está como un dos maiores dicionarios da península. Sí, Xosé Manuel, parece que tes por aí... Aproveito que estaba aquí ao meu lado para unha das anécdotas máis bonitas. Moi ben, pois... Aí, está o salón cheo, son 400 persoas, chegaron xa de todos os centros, ahora mesmo vien entrar un grupiño de venceros de Laza, do Castiñeiro, que veñen tamén con algún disfraz típico da lá, porque, todos os centros están centrando a súa programación na lingua e no patrimonio. Eu creo que sendo fiéis ao que foi Ponte nas Ondas ao longo destes 30 anos. Que sorpresas tendes aí en Ourense, Cid? Que comentas para o día de hoxe? Pois nada, temos o Orquesta Fantasma, que sempre acude a chamada de Ponte nas Ondas e que vai aquí pois animar un pouquiño os nenos con todos estes instrumentos que trae para tocar un home solo. Tamén o Mago Teto. E logo despois pois temos, xa digo, de todas estas mostras do patrimonio, pois basicamente vai haber cousas de xogos populares, bastante, polo visto, pois hai moito centro que están tratando de que os nenos xoguen os xogos de sempre nos patios e que non só xoguen cas maquiniñas, non? Inda que creo que tamén xa hai algún xogo tradicional metido nas maquiniñas. Moito xogo tradicional, pois os entroidos e bueno, moitas manifestacións da nosa cultura. Como ves neste 2025 esa ponte? É máis grande ou é máis pequena? Fixémola máis grande entre todos, Ponte nas Ondas axudou e de que maneira a chegar aos dous lados do Miño, Xosé Manuel?
Sí, eu creo que hoxe xa está pois, todo o mundo pensando en proxectos con Portugal, non? É dicir, as propias universidades, que si os Erasmus, os Jacobus, os non sei que, buscando sempre proxectos de confluencia con Portugal, tanto no ámbito económico, cultural, etc. Pero, bueno, eu creo que Ponte nas Ondas abriu un camiño moi importante, porque se trataba de que todo eso chegase á infancia, que é moi importante que todo aquelo que pudera ser prexuicioso e estereotipado de cara aos povos do outro lado do río e no noso caso do outro lado da raia seca, pois que se poda ir rompendo a través das institucións educativas. Eu creo que iso é o fundamental. Despois, evidentemente, pois pode haber colaboracións económicas, científicas, e máis todo o que lle queiras poñer a maiores, pero o que chega á infancia é fundamental. Fundamental porque no franquismo, que deixa moito pouso, pois fomos educados no odio ao outro e en crear barreiras en lugar de saltalas, non? Entonces, creo que o esforzo que se pode facer, e sobre todo desde as escolas, que é fundamental para iso. E logo, pois, conseguir que os nenos e as nenas pois, falen coas persoas maiores. Eu penso que iso é fundamental, porque hai pouco diálogo, dicen agora que a xuventude fala pouco cos maiores e todo iso, nas casas que se fala pouco, os avós xa non viven na propia casa, pero Ponte nas Ondas pois, leva a que vayan a entrevistar os avós, a buscar as fotos máis antigas posibles, comentar o que significan esas fotos, pois unha escena de migración ou unha escena dunha labor agrícola calquera ou dunha festa ou dunha banda de música, é dicir, que vayan a esas fotos antigas e vexan pois, como eran os elementos máis emblemáticos da nosa cultura. E logo que reflexionen sobre el e que o trasladen ao concurso das imaxes do patrimonio, por exemplo, que se entrega todos os anos, que xa destes 30 anos, pois xa os últimos 8 xa houve este concurso, non? Anteriormente pois había as mostras do patrimonio, pois tanto música galego, portuguesa, brasileira, de Cabo Verde, etc, etc. Vamos, todo este fervedoiro escolar e fora da escola, porque eu creo que o moi importante foi o implicar as institucións da comunidade tamén nese proxecto. O importante era que chegara á escola, pero que o entorno soupera que estaba chegando á escola, porque de nada vale que o que fagan os escolares sexa tan importante como para que despois pois non sexa valorado pois, polas administracións ou non sexa valorado por a comunidade, non? Ni se valore a comunidade. As persoas que fan verdadeiras artistadas nos seus talleres ou nos seus alpendres ás veces, e que eso non sale de aí, non? A mesmo temos aquí agora unha exposición sobre os museos da provincia, estamos de Allariz, por suposto, e é increíble a cantidade de museos etnográficos que temos e que son auténticos desconocidos para a comunidade e tamén para o mundo da escola. É dicir, eu creo que ao longo dos 15 ou 20 anos que se pasan na escola, pues, un ano a cada museo non costaba nada. É dicir, un autobús de media hora ou de 3/4 de hora nos levaría a conocer toda esta riqueza patrimonial que ten Ourense, non? E Galicia en xeral. Moi ben, Xosé Manuel, sabemos que estás aí entregado aí á causa en Ourense. Agradecemos o teu tempo, a túa explicación. Dai unha aperta moi grande tamén a Isaac Estraviz, que está aí xa cos seus 90 anos. Dille que hai que aguantar outras 48 horas. Unha aperta moi grande para ti tamén. Hai que aguantar outras 48 horas e deixarnos ese grande dicionario. Unha aperta para vos, aí a Carlos, sobre todo, que foron moitas horas de radio, para todo Allariz, non? Que é unha terra sempre amiga. A nosa facultade pois visita Allariz con moitísima frecuencia para conocer tamén esa contribución á natureza e ao patrimonio. E un saúdo tamén para Gusi, que está aquí nos mandos técnicos e está tamén escoitándote. Unha aperta moi grande, Xosé Manuel, que vai moi ben o día. Discúlpame, que non, como non vexo. Isto da radio e da tele é tremendo. Chégate ben Maravilla a intervención de Xosé Manuel Cid. Aí tamén os nosos compañeros de Ponte nas Ondas en Ourense. Mandámoslle unha aperta moi grande a eles, a xentiña tamén que está agora en Valença, en Lisboa, en Pontevedra, na Costa da Morte, en Santiago, a toda a xente que está realizando este especial integral, non? De unha maneira
tan diversificada, tan bonita, este Ponte nas Ondas 30 anos. Queremos vos comentar algunha anécdota tamén para os que, bueno, pues non estabades moi enterados desta cuestión de Ponte nas Ondas. Por exemplo, sabíades que a data da primeira edición do PNO, é dicir, do Ponte nas Ondas, foi o 29 de marzo. Lembrade que hoxe estamos a 26 de marzo de 2025, pois foi a primeira edición aquel 29 de marzo en 1995, xusto o primeiro día, o día en que se inauguraba a ponte que unía dúas localidades fronteirizas, Salvaterra de Miño, do lado galego, e Monsaón, do lado portugués. E sabíades tamén que ese día, o 29 de marzo de 1995, o estudo da Casa da Cultura de Salvaterra tiña a antena de FM pendurada dun pau para transmitir o sinal á emisora Ecos da Raya, que estaba do outro lado do río, en Monsaón, Portugal. Como cambiamos? Así mesmo, recordarvos que tamén a emisión daquela só chegaba polo 90.6 do dial, daí esa homenaxe á radio que hoxe se transformou en tele, que hoxe é unha radio e unha tele global. Pois daquela só se chegaba, como dicimos, polo dial da FM, non se podía emitir por internet, unha internet que aínda estaba, digamos, pois en cueiros, e que moitos centros educativos escoitábase pola radio, escoitábase na aula a propia radio, e as familias tamén escoitaban a programación únicamente por esa vía. De espaldas te vou mirando, de espaldas. Agora vos contamos máis anécdotas, e agora continuamos con este especial Ponte nas Ondas, avanzando xa nesta mañá do 26 de marzo do 2025 para todos os que nos estades vendo no directo e para todos os que nos vexades en calquera momento nesta grabación. Hola a todos e a todas. Hola. Aquí Uxía Lambona. Rosco. De Uxía Lambona. E a banda Bolona. 30 anos de Ponte nas Ondas. Parabéns. Non podemos facer outra cousa que cantar. Parabéns para ti. Parabéns para ti. Que sexa un día moi feliz. Parabéns para ti. Parabéns para ti. Que sexas moi feliz. Que sexas moi feliz. Que sexas moi feliz. Moi feliz día e moitísimas grazas por estes 30 anos traballando a prol da nosa cultura, e que sexa por moitos máis. Unha aperta forte. Chao! En janeiro bebo viño, en janeiro bebo viño, en febreiro como pão. Aquí continuamos en Ponte nas Ondas neste 30 aniversario. Eu son Germán Estevez, o Germano, estamos aquí tamén no apoio técnico. Un saúdo moi grande para Carlos Fernández e para Gusi do Marco, aquí, como dicimos, desde esta sede alaricana, sumándonos a iniciativa que se está a dar tamén desde outros puntos da xeografía galega e portuguesa neste 30 aniversario, como dicimos, de Ponte nas Ondas. Sabedes que é unha avalancha de xente a que nos está saudando, a que nos está mandando ese saudiño, ese parabén a Ponte nas Ondas neste 30 aniversario. Moitísima xente que nestes 30 anos viu cambiar, como dicía agora tamén Xosé Manuel Cid, a cara da educación, a cara da radio. A chegada de internet, as novas tecnoloxías propician hoxe todo tipo de unións e melloran as comunicacións, o achegamento a nivel de patrimonio de educación, de comunicación, tamén, como non, entre Galicia e Portugal. Lembrarvos algunha anécdota máis para aqueles
que teñades a memoria curta ou que sexades moi novos, sabíades que Ponte nas Ondas, por exemplo, foi a primeira radio que fixo a emisión por internet, un streaming de audio alá polo ano 1997, na terceira edición. Quem não viu cantar um velho, ai não sabe o que é cantar. Falaba Xosé Manuel Cid, falaba deses especiais de 24 horas de radio nocturna, esas 48 horas aí ao pé do canón con Isaac Estravís, eses tempos de radio que non acababa nunca. Recordádevos que fixemos programas de televisión emitidos pola Universidade de Vigo en directo e despois tamén dispoñibles en formatos de vídeo a carta, tan de moda hoxe, por certo. Em fevereiro como pão, nem que chovam picaretas, nem que chovam picaretas, has de cair. E sabíades tamén que ao longo destes 30 anos foron moitos os artistas que fixeron composicións musicais para Ponte nas Ondas, composicións específicas. Algúns nomes que seguro que moitos deles vos soan son Uxía, son Xosé Manuel Budiño, João Afonso, Magín Blanco, Amelia Muge, toda esta xente que tamén estivo sempre moi comprometida por todo o que representa nestes 30 anos Ponte nas Ondas. De 1000 amigos, tenho mais de 1000 amigos, aqui não me sinto só. Ponte nas ondas. Ondas de espuma e de sal, ondas de luz e cristal, ondas do mar. Isto é ondas que levan e traen, ondas que soben e caen, ondas de música e cor, ondas de sol. Escoita as ondas do mar, escoita as ondas do mar.
Continuamos no especial Ponte nas Ondas deste 30 aniversario, nada máis e nada menos, e xa temos a maravilla de xa podemos contar aquí no estudio co primeiro grupo dos escolares que hoxe nos reciben para facer o que é pues, alusión un pouco ao día de hoxe, que é Radio Educativa, Radio Escolar. Estamos aquí xa, como dicimos, co primeiro grupo. Hola, rapaces, como estades? Ben. Mirade, tendes por aí a cámara, vale? Ali nos están vendo, ali arriba, saudade arriba, aí está. Mandamos un saudiño moi grande a toda a xente que nos está vendo. Recordade que isto é radio e é televisión, hoxe tamén. Podennos ver, podennos seguir desde YouTube. Sodes de que cole? Contádenos un pouco. De CEI Padre Feijó somos. Arrímate aí o micro. De CEI Padre Feijó. Moi ben, de aquí de Allariz, verdade? Sí. De que curso? De quinto A. Moi ben, de quinto de primaria. E non sei, oístes falar algo disto de Ponte nas Ondas? Sabíades algo disto de que era? No. É a primeira vez? É a primeira vez, sí. E que vos parece esta iniciativa de que tantos escolares a un e outro lado do Miño, da Raya, de Galicia e de Portugal se poñan hoxe en contacto? Gusta vos a idea? Sí. Sí, seguro? Sí. Moi ben. De que nos ides falar hoxe? Vos sodes o primeiro dos grupos que imos ir recibindo aquí nos estudios da Radio Ariz e idernos falar de que? Contádeme. Do entroido, en Portugal, en Galiza. De Galiza e de Portugal. Moi ben. Non vos presentei, contádeme quen sodes. Di aí o micro. Eu soy Brais. Moi ben, Brais, hola Brais. Eu son Emma Gómez. Moi ben, hola Emma. Eu son Aila. Que tal Aila? Hola, eu son Samuel. Eu son Roy. Moi ben, e outro saudiño para a cámara. Aí estamos os 6 falando de entroido hoxe, moi ben. Contádeme entonces, por exemplo, por aquí, Aila, que o que preparaches, de que che gustaría falar? Eu vou falar dos traxes principais do entroido. Moi ben, e cales son eses traxes principais do entroido? De Galiza son as pantallas, os cigarróns, os felos, os peliqueiros, o oso, os boteiros, os volantes. E de Portugal son o chocaleiro, os caretos, os matrafonas. Ajá, o sea que hai unha serie de máscaras que están aí en común, non? De personaxes a un e outro lado do Miño. Moi ben, o entroido, como nos gusta. Una iniciativa radiofónica, se llama Ponte nas Ondas. Saludo de Manu Chao y de Radio Bemba a toda mocedade de que fai Pontes nas Ondas. La educación es la base del futuro. Bos días. Somos Alasne, Juan, Emma, Martiño, Amaya e Ramón. Moi ben. De quinto A do CEI Padre Feijó Allariz. E vamos falarvos dos maquis e os exiliados. Uau! Temos aquí unha forte candidata xa de radio e televisión que o fai moi ben, moi ben. E que é iso de... Como te chamabas? Alasne. Alasne, que é iso dos maquis? Que é iso dos maquis? Os maquis eran unha organización de 10.000 homes antifranquistas que loitaron dende 1936 a 1952 contra Franco e as súas tropas. Resistíronse ao exilio e escondéronse nas casas da aldea. Chamábanse así polo termo francés maqui, que ven do termo italiano e corso macchia, que significa paisaxe de arbustos. Moi ben, moi ben. Entón, resistencia antifranquista, xente que loitaba por os seus dereitos. A ver que máis nos conta aquí o compi. Como te chamabas? Eu chamame Xan e vou falar de se Salazar e Franco foron amigos. O primer ministro portugués Antonio de Oliveira Salazar vía Francisco Franco como un espírito afín, xa que ambos líderes eran autodáticos e estaban na contra da España republicana. Pois, mira, vou falar un pouco da Revolución dos Cravos, ¿no? Moi ben. Pois, mira, o 25 de abril de 1974 fixose a Revolución dos Cravos. Que, por certo, había como un cantante que a cantou en Santiago de Compostela e en Portugal, un que se chamaba Zeca Afonso. Moi ben, o Zeca.
Despois, eu, na miña familia, teño maquis, teñen anécdotas que poden servir aquí, non? Sí. Entonces, primeiro, eu tiña un bisavó que iba a ir á Guerra Civil Española no 1933 e 1936, e en vez de ir, fuxiuse para Portugal e quedouse ali. Por certo, foi a Revolución dos Cravos tamén. Despois, no pobo da miña nai, pois había 2 maquis escondidos nunha casa, e os da Guardia Civil foron ali a ver se había alguén escondido por ali, atopáronos e queimáronlles a casa con eles dentro. E o meu outro bisavou foi a guerra, creo que lle faltaba un brazo ou algo así, e despois volveu a casa sano e salvo e pudo contalo. Que ben, Ramón, e que importante é vivir en paz, a que sí? Sí. E non en guerra. Non temos ninguna gana de que veñan as guerras. Moi ben, pois moitísimas grazas polas vosas aportacións. Aprendemos moito, estamos aprendendo moito do que é todo isto dos maquis, do que foi a guerra civil, a ditadura. Moi ben, estamos aí disfrutando, e para que vexades tamén que Ponte nas Ondas se lembra de vos, vale? Tamén vos damos un pequeno detalliño. Aí está, reparte por aí, 3 para aí, 4 e 2 para vos, para que vos quede o recordo deste día, deste 30 aniversario de Ponte nas Ondas. Facemos un pouquiño de barullo se queredes e despedímonos por aquela cámara da lá. Moi ben, e continuamos aquí con máis convidados en Ponte nas Ondas, aquí co Cole da Lleriz. Olha aí, pessoal do Ponte nas Ondas, aqui é Chico César. Eu vou começar aqui com uma coisa que o Gonzaga, nosso grande Luiz Gonzaga, gravou aqui no Brasil, que vocês conhecem, a gente conhece também, que é isso aqui. Eu tava na peneira, eu tava peneirando, eu vi a minha amada, eu tava namorando. Eu tava na peneira, eu tava peneirando, eu vi a minha amada, eu tava namorando. E aí tem uma coisa mais conhecida de vocês, menos da gente aqui, mas de um modo ou de outro também é conhecido aqui no Brasil, que é o Verdigaio. Alguns desses versos são conhecidos nossos. Então vou tentar cantar para vocês. As penas do Verdigaio são verdes e amarelas. Não me toque se não caio, não me rompa as canelas. Ou do Verdigaio ou do Rastras. Quero meu amor, quero meu rapaz. Ou do Verdigaio ou do Rustrus. Quero meu amor, quero bem Jesus. Vai tu, vai ela. Vai tu pra casa dela. Vai tu, vai ela. Vai tu pra casa dela. É do meu gosto, é da minha opinião, é da madeira mais fina, da raiz do coração. É do meu gosto, é da minha opinião, é da madeira mais fina, da raiz do coração. Vai tu, vai ela, vai tu pra casa dela. Vai tu, vai ela, vai tu pra casa dela. Eu chamo, nós somos correcto Lucas, Héctor, Aitor, Magui, Lara, somos do CEIP Padre Feijóo. Moi ben. Nayarit. De quinto me dixestes, non? Sí, Moi ben. E idesnos falar de que queredes falar hoxe neste 30 aniversario do Ponte das Ondas. Do Río Miño. Da conexión do Río Miño con Galicia e Portugal. Moi ben, acordadevos eso de orientar un pouquiño cara ao micro para que se vos escoite mellor. La conexión dese Río Miño entre Galicia e Portugal. Quen empeza? A ver, que sei que tendes un orden establecido. Sí. Empezas ti, eras Lucas, non? No. William, contanos, William, ese Río Miño. Río Miño. Primeiro vou falar das súas curiosidades, das súas asombrosas curiosidades. Moi ben. Ten unha asombrosa longitude de 315 kilómetros e drena unha amplia cunca de 12.486 kilómetros cadrados. É o río máis longo de
e caudaloso de Galicia. O seu principal afluente, o río Sil, aporta un caudal maior que o do propio Miño, entre as provincias de Lugo e Ourense. Curiosidades. O río Miño faise máis grande nos Peares. A que non o sabíades? Non. Sabíadelo? Non. Todo o curso alto do río Miño está considerado como a reserva da biosfera. Que máis? No seguinte punto vamos falar do nacemento e desembocadura do río Miño. O río Miño nace en Galiza, en o Pedregal de Rima, na Serra de Meira. Despois dun larguísimo camiño por Galicia e Portugal, que como dixo o noso amigo o William, 315 kilómetros, chega ata a La Guardia, camiña en Portugal. Nace 6 kilómetros baixo terra. E despois na desembocadura en unha praia chamada o Muiño en Portugal. Aí é onde se vai o río, xa para o mar, non? Sí. Fostes algunha vez a donde nace o Miño ou a donde desemboca? Eu fui a donde nace. Fuches ao Pedregal de Irmía? Eu tamén. Vos, rapaces? Non. Eu fui a Pedregal. Graciñas, continuamos aquí no Ponte nas Ondas. Ponte a bailar, ponte a cantar, ponte nesta beira e nade alemar, ponte a falar, ponte a soñar, ponte nesta beira e nade alemar. Un río de palabras, unha raia que se borra, unhas beiras escoitando concertinas e zanfonas, unha ponte de futuro por camiños do pasado, transportando gran tesouro que os antergos nos legaron, un marcheo de ilusións e palabras que partiron, nos devolve novos sons con violas e asubíos. Ondas novas van, ondas cara ao mar, ondas chegarán, ondas alemán. Moi ben, e aquí continuamos neste Ponte nas Ondas con máis grupos do cole Padre Feijóo. Estamos con quinto B, nada máis e nada menos, aquí disfrutando deste especial de radio e tamén hoxe de televisión. Saudamos por aí, tenes ali as cámaras ali arriba. Hola, hola, para toda a xente que nos está vendo. Seguramente están algún dos vosos pais por aí pendentes. Non creo. Terán que traballar un pouco, non? Sí. Moi ben, pero pode ser que vos vexan, pode ser que vos vexan despois. Entón, atención, non faledes mal deles, Moi ben, hoxe estamos con este grupazo tamén falando de que? De que nos ides falar vos? Vamos falaros de Guinea-Bissau. De Guinea-Bissau, moi ben. Pois decídeme, por exemplo, no orden que tendes vos establecido, o que fale, decídenos o voso nome e contádenos algo sobre Guinea-Bissau. Ela chamase Martina, si Xoan, Naya, Evangelín, Silvia e eu chamome Hugo. Moi ben, Hugo, e queres comezar ti? Non, comeza Silvia co seu punto. A ver, Silvia, dinos, que será iso de Guinea-Bissau? Guinea-Bissau é un país do oeste de África. Ao norte limita por Senegal, ao sur o leste. Con Guinea-Bissau e o oeste co Océano Atlántico. Guinea-Bissau é unha mezcla da tradiciones e expresiones artísticas. Agora eu vos vou falar de como vive a xente en Guinea-Bissau. Quen eras? Evangelín. Moi ben, vendida, contanos. En Guinea-Bissau, a pesar de que Guinea-Bissau está en malas condicións, a xente adáptase ás condicións e vive moi ben e tampouco teñen ningún problema en sí. Tamén os veño falar cal é a capital de Guinea-Bissau. A capital de Guinea-Bissau é Bissau, unha das cidades máis poboadas que ten Guinea-Bissau e ten moitos habitantes.
Moi ben, non sei se algún quere apuntar algunha cousiña máis. Non. Por que decidistes falar de Guinea-Bissau neste día tan importante? Porque a nosa amiga Silvia veu de Guinea Ecuatorial. Entón, como tamén temos que falar de Portugal, decidimos falar de Guinea-Bissau. Moi ben, fantástico. Eu levo a pena guardada no peito. Eu levo e não sabe ninguém porque eu levo. Orelhas viçosas do Minho sereno, onde o passarinho tem o seu espelho. Entre as margaridas passam os cordeiros. Temos o gusto de estar con máis xentiña de quinto B, penso que sodes, non? Sí. Moi ben, benvidos a vos tamén, graciñas por colaborar neste especial de Ponte nas Ondas. Que será isto de Ponte nas Ondas? Oirades falar algunha vez? Sí. Non, a ver, os que sabedes, contádeme un pouquiño, isto que é? É un programa de radio. Eu o coñezo porque o meu pai tamén participou en Radio Allariz, pois entón tamén faloume. Moi ben, xa tiñas algunha idea, xa che contaron o que era, moi ben. Falastes moi ben, programa de radio tamén, programa de tele. Tendes ali a cámara se queredes saudar para toda a xente que nos está vendo no directo e que nos está vendo despois, seguramente, cando o episodio, o programa, quede grabado. Moi ben, e hoxe temos aquí connosco a quen, como vos chamades? Eu Pedro. Eu Adela. Eu Ian. Eu Olva. Eu Vera. Moi ben, queredes nos falar de que hoxe neste Ponte nas Ondas? Das relacións da poesía entre Portugal e Galiza. Moi ben, e cales son esas relacións? Comezas ti falando? Ok, eu vou vos falar sobre as cantigas galaico-portuguesas. Chámome Pedro. As cantigas galaico-portuguesas son unhas cantigas que escribiu Alfonso X o Sabio na Idade Media para promover o galaico-portugués, que era un idioma que se falaba daquele entonces, unha mezcla entre o portugués e o galego, tamén para promover a hermandade entre xente de diferentes religións. Hai 4 tipos de cantigas, que son as de amigo, as de amor, as de escarnio e as de maldecer, que sumando todas, de todos os tipos, son 417. Guau, moitas. E que máis, queres nos contar algo ou pasamos ca tua compañeira? Casi imos pasar. Moi ben. Que máis temos por aí? A ver, que nos dis? Como te chamabas? Eu chamame Adela e vou falar sobre o galaico-portugués, que foi unha lingua falada durante moitos anos na Idade Media e sobre todo na Península Ibérica, ata que un día o rei portugués Don Dinis declarou o portugués lingua oficial de Portugal, separando o galego e o portugués, creando o que hoxe en día coñecemos como galego medieval e portugués antigo. Entón, aunque hoxe en día siguen habendo relacións entre Galiza e Portugal como os ríos. Relacións que por eso estamos hoxe aquí, non? Falando de Galiza e de Portugal, e falando desa poesía que tiñamos en común. Eu tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Na farinhada lá na Serra de Terceira, namorei uma cabocla, nunca vi tão feiticeira. A meninada descascava macaxeira, Zé Miguel no Caetitu, eu e ela na peneira. Tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Eu tava na peneira, eu tava peneirando, eu tava no namoro, eu tava namorando. Na farinhada lá na Serra de Terceira, namorei uma cabocla, nunca vi tão feiticeira. 30 anos de radio educativa achegando Galiza e Portugal. Xa choveu desde aquel marzo do 95, donde escolares de Salvaterra e de Monsaun pois fixeron o que puideron para emitir aquela emisión de radio que hoxe é, a parte de emisión de radio, tamén
emisión de tele co YouTube, que o ven o coñeceder seguro, que nos está grabando en directo. Saudamos, temos por ali aquela cámara. Hola, hola, moi ben. E temos outro grupo máis de aquí do Padre Feijóo de Allariz, non? Sí. De que curso sodes? Quinto B. De quinto B. Vexo moito nervio aí neste quinto B, Sodes rabudos, non? Sodes pelexóns. Falaronme moi ben de vos, Non, a broma é broma, pero dixeronme que era un dos mellores cursos que hai no Padre Feijóo, Ou non tanto? Non tanto. Non tanto? Dades moitos problemas? Non moitos. Non, algún, non? Algún, moi ben. Temos por aquí a Carlos e a Gusi nos mandos técnicos, temos a voso profe tamén, a Iago, que está aí moi pendiente de vos, apoiándoos en todo momento, e a tantísima xente neste mundo luso-galaico escoitándonos. Hoxe queredes falar de que vos? Da Serra do Xurés. Da Serra do Xurés, moi ben, iso que será? Quen fala? Quen comeza? Preséntate, quen eres? Nós somos Xiana, Fidel, Nico e Martín. Moi ben. Vou vos decir onde se encontra o Xurés. O Xurés encóntrase no sur, na provincia de Ourense, na zona fronteiriza con Portugal. E tamén vos vou decir cal é o punto máis alto da Serra do Xurés, que é o Pico da Nevosa, que está entre a Serra de Gredos e a de Aillón. Que máis? Hola, chamo Fidel a falar sobre como naceu o Parque do Xurés. O Parque do Xurés foi declarado Parque Natural no ano 1993 con fin de protexer a natureza coa súa flora e fauna. E tamén vouche falar de que se significa que sexa un parque natural. Significa que ali hai formas especiais para protexer a natureza, non contar árbores, cazar, etc. Moi ben, que máis? Ola, chamome Nicolás e vou decir canta distancia ten o Xurés. Consta de 293 km cadrados e ten máis de 20.000 hectáreas. E foi fundado no 1993 como parque natural. E tamén vos vou falar de que se pode ver no Xurés. Ademais de rutas, como a ruta do contrabando, e ríos como o río Caldo, hai moita fauna como as vacas de raza cachena e flora como o piñeiro, en numerosos paisaxes. E sabían que o Xurés é o parque natural máis grande que ten Galicia e en portugués chamase Guerés. Em ponte sobre as ondas, vamos de mansinho. Em ponte sobre as ondas, vamos de mansinho. Piu, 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 piu. Já canta o passarinho, já canta o passarinho. Em ponte sobre as ondas, vamos de mansinho. Em ponte sobre as ondas, vamos de mansinho. Can, can, can. Já toca o tamborzinho, piu, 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 piu. Já canta o passarinho. Em ponte sobre as ondas, vamos de mansinho. Em ponte sobre as ondas, vamos de mansinho. Já toca a bandeireta, já toca o tamborzinho, piu, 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 piu. Já canta o passarinho. Pois nós somos Izan, Lara, Roque, Tiago, Pablo e Mencía. Eu vou vos falar sobre as cidades que antes eran de Galicia e agora son de Portugal. Vale, dixestesme que a temática era un pouco sobre o reino de Galiza, non? Sí. Moi ben, contanos. As cidades, según os meus datos, son Braga, o Porto, Chaves, Feixa e moitos máis. Eu encontrei unha curiosidade que a fronteira entre Galicia e Portugal é a Garda e o río Miño. Ahora vou lle dar paso á miña compañeira Lara. Eu chamome Lara
Eu vou falar sobre as linguas comúns. Entre Galicia e Portugal comparten un pasado común, o galaico portugués. Esta lingua era o idioma falado na parte noroccidental da Península Ibérica durante a Idade Media. E agora pasoche o meu compañeiro Roque. Ola, eu son Roque e vou falar sobre a arquitectura de Galicia e de Portugal. A arquitectura é a arte de deseñar e de construir edificacións. Os factores que influyen na arquitectura son as condicións climáticas, os materiais disponibles e as tradicións constructivas da zona. As similitudes que teñen Galicia e Portugal a hora de construir son os materiais, porque en Galicia úsase pedra, pizarra e madeira como de nogal e de carballo, mentras que en Portugal úsase pizarra, rocha e madeira, tamén mármol. As diferencias son o decoración, mentras que en Portugal decórase con azulexos nas fachadas, en Galicia non. Agora vou dar paso ao meu compañeiro Tiago. Están nos dicindo por aí que vas como unha locomotora. Moi ben, Tiago, contanos ti. Vale, moitas gracias, Roque. Que agora vou falar eu sobre o extraperlo, ou máis ben o comercio que hai entre Galiza e Portugal. Os produtos exportados por Portugal a escala global destacan principalmente os vehículos de transporte e maquinaria. En canto ao comercio exterior de Portugal e España, é o principal socio económico tanto para as importacións como para as exportacións. En o que respecta aos produtos importados por Portugal, os produtos que se exportan os transportan a Portugal foron petróleo, coches e electrodomésticos e moitos máis. Chao. É um barco que vai, um abraço que vem, navega no mar, ponte nas ondas, nos mares do sul, distantes navio da Bahia encantada a navegar. De onde vem essa saudade que quer se eternizar? Pode ser nossa amizade que quer recomeçar. Deixa falar minha língua, sentido português. Deixa lembrar da terra eterna, Galiza, Porto, Galiza, Porto. Continuamos neste especial Ponte nas Ondas, 30 aniversario, falando de patrimonio, de comunicación, de educación, de radio educativa. Estamos nesta subsede aquí en Allariz, decimos porque xa sabedes, hai máis conexións en directo, hoxe facendo radio e facendo tele tamén. Aquí estamos con máis rapaces do Padre Feijóo de Allariz de Quinto C. Saudade por ali que temos moita xente que está pendente de nós, seguramente moitas das vosas familias e moitos dos vosos amigos que vos van ver aquí en plena acción. Benvidos. Benvidos, grazas, irmán. Moi ben, graciñas por estar aquí neste Ponte nas Ondas facendo o que xa se facía hai 30 anos, radio escolar unindo Galicia e Portugal nunha sola voz. Contademe un pouco, quen sodes e que nos ides falar? Nós somos os nenos de Quinto C, o grupo de Orixes Comuns. Antes de nada, quero dicir que é un honor para todos estar aquí contigo no canal de Ponte nas Ondas. O honor é noso, caramba, o honor é noso tervos aquí e disfrutar. Pois eu vou falar de orixes do idioma. O portugués e o galego son variedades do galaico portugués, unha lingua romance precedente do latín vulgar. O galaico portugués é unha lingua originaria cando Galicia e Portugal estiveran xuntos. E moitos din que o portugués ten orixes galegos, pero non, senón que estas linguas consideranse linguas irmás. Iso quere dicir que veñen da mesma pola. Moi ben. A ver,
Vos credes que Galicia ten que pertencer a Portugal? Non. Eu creo que non. Eu creo que non. Eu creo que máis que nada porque aquí nos queixamos moito da sanidade, pero logo se nos fillamos en Portugal, eso é outra historia. Moi ben, moi ben, moi É ben. moito mellor que a astronomía galega, temos pulpo feira, eso é mellor do mundo. Fantástico, e ti que opinas? Eu opino a veces que sí, a veces que non. Depende do día? Sí. Moi ben, moi ben. A ponte serve para atravessar, a ponte serve para ligar a terra que a água desuniu, os dois lados do mesmo rio. A ponte serve para nos juntar. A língua serve para falar, a língua serve para beijar, que nos fala o coração, nos segura a mão. A língua serve para nos juntar. Ponte deste lado, a ponte que me leva aí. Põe-te ao meu lado e fico pertinho de ti. A língua serve para falar, a língua serve para beijar, quem nos fala o coração e nos segura a mão. A língua serve. Ponte nas ondas que recibe outra vez o Padre Feijóo os alumnos de quinto C, non? Sí. Que nos ides falar de que? Da gastronomía. Gastronomía galaico-portuguesa, entendo, non? Sí. Moi ben, pois contádeme quen sodes e contádeme algunha cousiña desa gastronomía. Quen comeza? Sara. Como se desescribe a gastronomía de Galicia e Portugal? A típica comida tradicional dun lugar é a cociña portuguesa. Caracterízase porque é rica, variada de Europa. Que incluye a gastronomía? É o arte de preparar unha boa comida ao conxunto de platos e técnicas culinarias de un lugar. Que significa cociñar e a gastronomía? Cociñar e preparar unha boa comida, e a gastronomía implica un enfoque máis amplio. Ahora os vou a pasar ao meu compañeiro Nicolás. Moi ben, Sara para Nicolás. Ola, eu son Nicolás e vou falar da gastronomía galega en xeral. A gastronomía galega, para picar, podemos tomar uns poucos queixos galegos con pan de primeiro plato, de primeiro plato cocido con polvo, e tamén pementos de padrón, uns pican e outros non. No segundo plato temos xouba, raxo e zorza, e para beber viños galegos. Despois de postre temos larpeiras, melindres e bica de verín. E agora voulle dar paso ao meu compañeiro Breo. Ola, eu son Breo e vou vos falar sobre as comidas tradicionais de Portugal. Así vou vos dir unhas 10 que son o bacalao, o marisco, a francesiña, o frango, o pastel de nata, o pastel de Belén, tamén a bifana, a feijoada, o caldo verde e para terminar o cachorro. Que fame me está dando. E agora vou vos pasar a miña compañeira Antela. Ola, eu chamome Antela e vou vos explicar dicir unhas comidas que comparten Galicia e Portugal. Principalmente o marisco, como por exemplo as ameixas, as navallas. Logo tamén temos as sardiñas, o arroz con leite, as torrixas, La etc. educación es la base del futuro.
Portugal me legaliza. El programa se llama Ponte nas Ondas y es una experiencia que están haciendo niños y niñas de escuelas gallegas y portuguesas. Temos unha ponte unindo os dous países e levámonos moi ben con eles. Para acabar este especial, mandamos un abrazo a todos os que nos estivestes vendo e damosvos un abrazo, damosvolo todos, toda a xentiña deste cole Padre Feijóo de Allariz, deste curso de quinto A, B e C, que estades vendo aí no directo. Saudamos xa todos, ide entrando, ide saudando, porque sodes parte histórica xa de Ponte nas Ondas neste 30 aniversario. A ver, casi non vamos coller, Un saludo moi agarimoso a todos os rapagrigos e raparigas do mundo. Son Mercedes Peón e con todo o meu agarimo un bico moi forte. Moi ben, pois ata aquí estes minutos fantásticos cos amigos daqui do cole de Allariz, do Padre Feijóo, falando, disfrutando, cooperando, sumándose a esta iniciativa 30 anos despois de Ponte nas Ondas, e escoitastes a estes grupos de escolares falando de todas as temáticas que prepararon, coñecendo e dando a coñecer un pouco tamén a realidade dun e do outro lado do Miño. Mais nada, espero que vos gustara ata aquí este especial Ponte nas Ondas 30 aniversario, a por outros 30 máis. Chao, chao, obrigado. A comunicação é nosso maior vínculo hoje. Um beijo para os amigos do projeto Ponte nas Ondas. Daniela Mercury. Bom dia para todos os nossos ouvintes em direto da rádio. Estaba